¿Cómo es posible? ¿Cómo es posible? Bos días, podemos entrar? Bos días, benvidos. Somos os presentadores de Radio Burela, do programa Conservando as Nosas Raíces. Sabemos que estades investigando sobre os canteiros castrexos. Sí, estamos aprendendo moitas cousas interesantes. E sabedes como é posible que os canteiros castrexos non gravasen as súas pedras con láser? Pois a verdade é que iso aínda non. Que vos parece se investigades e vos invitamos ao noso programa cando atopades a resposta? Parece moi boa idea. Imos preguntar se nos deixan primeiro e logo xa vos respondemos. Moi ben, agardamos a vosa resposta. Esperamos vervos no programa. Moitas gracias polo voso tempo. Boa pregunta. Podería ser porque ainda non se inventara o láser. Entón os castrexos tiñan que traballar cos medios que tiñan daquela. E o láser non estaba inventado. Entón traballarían con outros utensilios, supoño. Que, a ver, o láser é unha tecnoloxía moi recente aínda. Na época castrexa non existía o láser. Entón, eles se querían gravar algo na pedra, pois tería que ser con martelo, por exemplo, non? Porque co láser daquela época sería imposible, non existía o láser. Retráctome. Daquelas non existían os láseres, claro, non podían, tenían que buscarse outras artimañas, facer aí cas pedras, aí facer uns agujeros onde quedara todo marcado. Bos días, benvidos a Radio Burela. Grazas, bos días. Lembrades que a última vez que falamos íamos investigar como era posible que os canteiros castrexos non gravasen con láser as súas pedras? Sí que lembramos, pero primeiro quixemos averiguar cando se inventara o primeiro láser da historia. Sabíamos que non era da época castrexa, que era posterior, pero tínhamos curiosidade por saber cando se inventara por primeira vez. E atopaches a resposta á vosa investigación? Grazas a traballar en equipo foi sinxelo atopar toda a información que precisábamos. E que descubrichedes? Xuntos descubrimos que un enxeñeiro californiano chamado Theodore Maiman fixo funcionar o primeiro láser da historia nun laboratorio de Malibu, ao oeste de Los Ángeles, California. Exactamente así de maio de 1960. Que interesante, descoñecía ese dato. Pensei que era moito máis antigo. Pero voltando a falar dos canteiros castrexos, que material empregaban logo? Pois empregaban o punteiro, que é unha ferramenta manual que consiste nunha barra metálica cunha punta afiada nun extremo. Algúns punteiros labraban a pedra e daban forma a bloques e pezas máis grandes, e outros máis pequenos e precisos servían para traballos de detalle e acabado. Pois sí que tiñan que ser precisos no seu traballo, co sinxelo que para os hoxe en día. Non creas, o traballo de canteiro continúa sendo un traballo moi duro, a pesar do avance dispoñendo de varias ferramentas eléctricas. Dende o meu punto de vista, é un oficio de gran valor e deben estar orgullosos do seu traballo. A paisaxe galega é literalmente unha paisaxe construída de pedra tallada. Ten cruceros, ermidas, murallas, hórreos. É certo, que sería da nosa paisaxe sen o traballo dos canteiros? Escoitei que tiñan a verba o latín dos canteiros. Que é iso? Pois mira, no século XVI os vascos viñeron a Galicia para restaurar as torres desfeitas polos germantinos, e isto creou a xarga propia galega, e por iso agora en Galicia se mezclan palabras en vasco, en latín, etc. Moi interesante. E xa para rematar, se alguén quixese ser canteiro hoxe en día, onde podería formarse? Ou segue sendo un oficio familiar que pasa de pais a fillos, de xeración en xeración? Segue sendo familiar, pero hoxe en día, dende este curso 24-25, na Escola de Cantería de Poio, en Pontevedra, pasou a ser un centro integrado de formación profesional especializado na edificación, na construcción e na cantería. Poderíaste formar nese centro. E rematada a formación, asegúroche que terán traballo asegurado, xa que quedan poucos canteiros. Quen se dedica a isto é por vocación ou porque lle gusta moito. Canta información en tan pouco tempo. Moitas grazas pola vosa visita.
Grazas a vos por permitir dar a coñecer a importancia dos traballos cantais.